A Costa de Xaneiro xa afecta a forrar e unha tarefa complicada para a poboación da comarca. En Xaneiro toca facer borrón e conta nova. A poboación do Barbanza agarda que este sexa mellor ano que o 2022 ou polo menos que non sexa peor. Que non sexa peor que o pasado, que xa é moito decir. Sí, esperamos que sexa mellor, moito mellor. Así, os veciños e veciñas da comarca non notan a baixada de prezos na compra diaria. Agardan, iso sí, que durante este ano poidan volver a coñecida normalidade de fai anos. Vai ben, vamos a ver que baixen os precios, e que poñan as cousas en orde como debe ser, e estamos ben. Que baixen os precios que é o principal, se non baixen... Depende, porque os precios, máis ou menos. Porque por agora, forrar é unha tarefa pendente. Non se aforra nada, nada, cada vez menos. Neste novo ano, a poboación pide o tradicional, saúde e traballo. Pídolle salud, traballo. E como sempre, virán días. Es nunca, a uns mellor e outros é ser peor. O que está claro é que todo vos será benvido este 2023 recén estreado.